O popular Manuel Ruiz reclama ao Ministerio de Pesca máis implicación para cuidar o futuro do sector. O ribeirense lamenta que o ministro Planas non acudirá a Bruxelas cos deberes feitos para evitar o recorte de cotas para este 2026. A mediados de decembro, a Unión Europea decidiu as cotas pesqueiras para o vindeiro exercicio. Segundo o sector, non son boas cifras para os profesionais, xa que se recortou a cantidade para pescar en especies importantes para a flota galega como a xarda ou o lirio. O senador Manuel Ruiz, voceiro do PP na Comisión de Pesca do Senado, reclama máis implicación do Ministerio de Pesca para garantir o futuro do oficio e evitar recortes tan grandes como o do 70% na cabala e o 41% na bacaladilla. Chegamos a desarmados a Europa e ao final o que fan é unha reducción, por exemplo, do 50%, non? Porque España non tiña argumentos, non tiña tampouco tomado medidas contra eses países nórdicos como Noruega que se autoasignan o que son as súas propias cuotas, cando lle dixemos que hoxendía ten xa as ferramentas adecuadas para poder impedir a entrada dese peixe en Europa a través de o cumplimento de reglamentos que lle dan esa opción, non? Ruiz lamenta que o ministro Planas non presentara os informes necesarios para evitar o tixereitazo ás cotas de especies relevantes para a flota galega. Estamos falando de novo de 60 millóns de euros, pero que estamos xa falando dunha economía que empeza a ser precaria como é o mar, que cada ano vai a ser peor co anterior desde que este ministro está no goberno elevando as negociacións. Por lo tanto, eu creo que hai que pensar que o mar non só é un alimento nos dá un alimento máis baixo de proteína animal, sino que ademais é fuente de vida e cultura de pueblos como o noso. Logo dos recortes de cotas acordados en Bruxelas, o ribeirense augura un 2026 cheo de dificultades para os profesionais do sector pesqueiro. Parece que non vai a ser mellor que o 25. Pensemos que agora no Mediterráneo, que é o gran éxito do que presume o señor ministro, van a poder pescar 140 días. O sea que ao final acabamos asumindo que 140 días acaban sendo bons, cando realmente eso foi algo que preocupou ao sector desde fai moito tempo. Sin embargo, conservamos o do ano anterior, que xa era nefasto, con 130 días máis 13 adicionales, e é boísimo. E resulta que en ningún momento tampouco falou do perjuicio das flotas do norte. Estamos falando dunha reducción do 72% ou aproximadamente do que é a captura da xarda. Estamos falando dun 50% no que é o lirio, e vemos que as únicas medidas que se propoñen a través do goberno galego e do Consello de Pesca. E reclama cambios na norma para facilitar que as embarcacións poidan realizar unha pesca accidental con determinadas especies como o atún vermello. Pedimos un incremento do que é a sardiña ibérica, pedimos incremento tamén que se vexa co que é o bocarte, etcétera, etcétera. É dicir, medidas compensatorias a unha flota que sin o 70% da captura da xarda, evidentemente, si vai deixar de ser absolutamente rentable. Quen vai ao mar para non traer cartos a casa? Recorta o 70% na xarda que ven derivado en parte pola autoasignación de cotas desa especie por países como Noruega ou Islas Feroe, algo que está dando a recuperación deste peixe azul. Ante esta situación, Ruiz pide que se tomen medidas para que se negocien estas cantidades entre todos os implicados. As ferramentas téñense, non se tiñan anteriormente, pero a aprobación do reglamento que lle dá a posibilidade daqueles países que non respetan, digamos, unha pesca sostenible, pois penalizalos e incluso que o seu produto non chegue a Europa. Pensemos que aos noruegos lle apretemos co salmón, que non entre salmón noruego, que non entre un solo lirio dos que van a pescar autoasignándose. Pois creo que é unha forma importante de presionalos. Pois eso xa llo pedimos fai máis de ano e medio ao señor ministro. Primeiro que negocien, e se non negocien é cando hai que tomar medidas de forza. O que non pode ser é que esas especies que son migratorias se capturen lexos dos informes científicos do CIES na cuantía que a eles lle pareza, e que nós teñamos que seguir con esos recortes tan brutales porque estes países non coiden ca sostenibilidade de vida. As propostas de cotas realizadas pola Comisión Europea baseanse nos datos do ICES, o Consello Internacional para a Exploración do Mar,
entidade científica que presenta os seus estudos. Nós o que sempre decimos que a un informe científico se rebate con outro informe científico, non só co palabras. E aparte, a Unión Europea ten 3 pilares, que non só é o pilar ambiental, sino o económico e social. O que non podemos é facer morrer unha especie que se chama mariñeiro, e por eso hai que utilizar todas as armas posibles. Informes científicos que contradigan o que é outro informe científico e aparte os informes socioeconómicos. Iso é o que non fai o goberno e despois o que vemos é que dentro do que é o comisionado de pesca, a Dirección Xeral de Mare, a señora Bicheva leva unha política totalmente diferente ao que quer o comisionado Costa Cádiz. O senador popular teme que estes recortes fixados en Bruxelas deriven nun incremento de barcos despedazados pola falta de cotas. Ao final moita xente que vive do mar, se ve que con todo o esforzo que ten ao final non é compensado, están pensando en algo que non queremos pensar os demais, que haya que desguazar flota. Outra cousa é que haya que ir reestruturando. Europa tamén ten que ser consciente de que as especies mudan, de que ambientalmente está habendo un cambio polo chamado cambio climático que ten que afectar a forma de entender Europa o que é o mar, o que son o tratamento dos ecosistemas, etc. Pero eu creo que o último que podemos é resignarnos e acabar pedindo esa cuestión, porque creo que non é o que necesitan os pueblos costeiros.